Preescolar na casa é un programa educativo que nace no ano 1977. Naquele momento nace como resposta a unha necesidade educativa dos nenos de 4 e 5 anos do medio rural, pero ao longo dos anos foise transformando e foi profundizando máis como programa educativo de apoio ás familias. Entón vamos a darlles papéis de distintas cores e texturas para favorecer o seu desenvolvemento sensorial. Hola, chamareva! Hola, Eva! Xira, que xira sen parar! Ven! Potenciamos que as familias falen galego e o mellor contorno que ten o neno para aprender o galego é o seu propio domicilio, é a súa familia. E as familias acollerono ben, nunca tuvemos ningún problema, ao contrario. Eu penso que era un pouco tamén os sentirse satisfeitos, ver que o galego valía para algo máis que para expresarnos no noso medio, tamén valía para aprender, valía para expresar cousas importantes. Xa que non sabes quen son? Non, non sei quen és, dime, bebés. E dixo, son un oso panda! Sí! Ben falado! Comida feita con patacas e ovos. Tortilla. Ves como sabes? Meu pai, que era carpinteiro, os días laborables chamáballes día de escola. E naturalmente el non traballaba nunha escola, traballaba nun taller ou nunha casa en construción. Pero a profesores de instituto, en cambio, eu teño oído chamar os días lectivos día de picaboi. E naturalmente un profesor non traballa con bois. Estar insuficientemente preparado ou ter un puntiño de insensatez dice faltarlle unha fervedura ou faltarlle un ano de escola. Unha das cousas máis interesantes da fala é estas transposicións de imaxes dunhas situacións a outras. Escoitemos os que as fan e cultivemos este xénero. Abur.